Los duendes no descansan, van de noche a jugar. Tengo la casa para mí, voy a disfrutar. A comer, a correr, a saltar, a bailar. Los duendes no descansan, van de noche a jugar. E se cadra alguén xa o sentiu esta mesma noite. Co inicio de decembro, a moitas casas chegan os elfos travesos, unha tradición de Nadal que vai gañando espazo cada ano. Tamén acontece cos calendarios de Advento, un costume protestante asimilado agora nos países católicos. Coáronse nas nosas tradicións. Os elfos xenios nórdicos invaden milleiros de casas e presumen na internet. No, non me rompo a cabeza, busco un pouco en internet e fago cosas moi sinxelas, a verdad. Para empezar xa non me gusta a Navidad e entonces suelo poñer o mínimo. Me he visto de Pai Natal, de Mai Natal, pego en los tachos, pum, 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 pum. O calendario de Advento pegou forte dende Alemaña. É un costume protestante que agora triunfa nas tendas. Teñen moito éxito, tivemos un montón de modelos distintos, todos para personalizar, algún que todavía nos queda que saben recheo de cousas de maquillaxe para nenos e para nenas. Houbo xa 2 ou 3 modelos que esgotáronse totalmente. Sí, é unha tradición alemana, entón imos facer un pequeno concurso e por iso me prestei para o vídeo, para facer un pouco de publicidade para o Departamento de Alemán da Escola de Idiomas de Vigo. Hoxe a tradición hai que ir buscala. Aquí un dos poucos negocios centrados na imaxinaría católica. Hai cousas que nun momento determinado parece que o esnovismo é eliminar. Pero despois, ao final, temos que voltar ao fundamental. Este ano trouxemos este como novo, en Belén, que está chamando moitísimo a atención. Porque tamén hai figuras con maxia, pero teñen un almanaque distinto.